Os contidos que os alumnos de primaria da Pobra levan traballando nas aulas durante todo o mes saíron esta mañá á rúa cun acto simbólico no que as mensaxes cobraron especial importancia. Falamos cos centros escolares e lles propuxemos esta actividade xa a semana pasada para que elas poderan traballalo dentro da aula e entonces cada neno e cada nena que suben a falar pois traen unha mensaxe positiva e unha mensaxe negativa. Unha negativa en contra desa violencia machista e unha positiva en favor pois de construir un mundo pois en igualdade, non, e en feminismo. Dende o Concello da Pobra traballaron tamén contidos relacionados coa violencia machista, cos nenos de infantil a través dun contacontos itinerante e cos estudantes de secundaria. Tivemos para os centros de infantil un contacontos que foi percorrendo os distintos centros infantís do noso concello. Tivemos tamén actividades co instituto, levamos ali o servizo de igualdade a tanto o Divino Maestro como o IES da Pobra do Caramiñal e onte puderon disfrutar pois dunha obra de teatro pois con temática tamén de igualdade que se chamaba Golpes. Os actos institucionais terán lugar mañá a mediodía na praza do Cantón da Leña cunha concentración, a lectura do manifesto e un minuto de silencio en memoria das vítimas.